Antonio controlando. Bo día. Se me escoita? Non. Sí. Grazas polo aplauso, porque non se escoita, non? Non se escoita. A ver, ahora? Tampouco. Antonio, axuda. Está encendido, A ver, aquí, sí. tampouco, non? Nada. A ver. Sí, sí. Hola. Nada, cando se me escoita avisádeme. Non se escoita. E ese, mira a ver aí. Antonio, non se escoita. Sí. Nada. Bueno, pues Eso pode ser a mesa de mal mezcla. comenzo, Sí, sí, sí. Sí. Ahora? Nada, igual. Igual. Probamos, sí, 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 sí. No, mira, está prendido agora mesmo. Sí, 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 sí. Hola, sí, sí, un, dous, sí. Non temos. Temos. Vamos a mirar. Sí, hola, sí, sí. Sí. Hola. Sí. Sí. Sí, hola, sí, sí. Sí, sí. Sí, Hola. sí, sí. Sí, sí. Sí. Hola. No, ese es... Hola, sí, sí. Joder. Sí. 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 Sí, hola. Sí, va enganchado ahí, pero ya está. Sí, sí. Hola. Nada, vou
facer unha pequena presentación e despois Alfonso vai explicar o mecanismo da mesa e demais e ti sales a defender o... Sí. No, pero en principio está todo ben enganchado. E ese tampouco funciona, se non facíamolo ali. Hola. Que? Pois vamos a intentalo. Sí. Sí. Bueno, bo día. Vou intentar falar o máis alto que poida hasta que se solucionen os problemas. Sí, sí. Bueno, Hola. xa estaba nerviosa, Sí. agora moito máis. A ver se conseguimos amañalo. Empezo. E agora? Agora? Sí. Non se escoita moito máis. Internet, sí. Vale. Sí, hola, sí. Sí, pero digo, pero no, sí. Hola, sí. No, pero no. Bueno, pois veña. A ver, benvidas e benvidos a este terceiro plenario despois da Asamblea Fundacional de Vigo. Dende aquel momento temos andado un bo treito. Non está sendo fácil, como Sí, sabedes, nin se sí, esperaba que o sí. fose, pero Hola. imos por bo camiño. Xa ninguén discute a importancia de En Marea. Sabemos o que queremos ser. Hai moito traballo, moito esforzo e moito convencemento no que levamos andado, pero por diante aínda queda moito máis. Hoxe imos falar, entre outras cousas non menos importantes, do papel que debe xogar En Marea nas vindeiras eleccións municipais de 2019. E a proposta que traemos aquí é a que construímos entre todas e a que fomos capaces de expresar o pasado 18 de febreiro. Hoxe imos falar da nosa organización, pero sobre todo imos falar do que está a acontecer na sociedade. A sociedade está a demostrar que está viva, que non se resigna e que sabe o que non quere. E imos acompañar aos colectivos sociais nas as nosas. E por iso imos parar ás 11:30, como sabedes, ás 11:30 da mañá para participar na movilización en defensa das pensións. Estamos nas rúas cos pensionistas, estivemos as mulleres e todos os demais o 8 de marzo. Participamos nas movilizacións pola sanidade pública contra os incendios. Estivemos nas rúas e seguiremos estando. Seguimos camiñando, o espazo político de En Marea está consolidado e constitúe o mellor instrumento cara á unidade popular. Sobre esta base animámosvos ao traballo xeneroso e a continuar co esforzo que vindes realizando. Moitas grazas e adiante. Bueno, non penso... A ver se así. Agora? Pode ser? Non. Probamos aquí e aquí. Ben. Vamos a pasarnos este micro de máis. Unha cuestión de simple combinatoria. Houbo que apretar todos os botóns. Benvidas a todas e a todos a este plenario que nos empeza así cunha pequena incidencia. Vamos a ter o horario que vai a seguir este plenario, desculpade, pero levamos a un pequeno retraso.
O que vamos a facer a continuación é debatir o regulamento que rexirá esta sesión. Entón, vai a sair Iris a facer unha pequena exposición sobre el. Indicamos que non hai ningunha emenda sobre o regulamento, co cual, Iris, por favor, e a continuación procederemos a votación e a nomear unha mesa que rexirá plenario, porque nós somos a mesa provisional, vale? Unha cuestión de orde. Vamos a votar o regulamento. Se tomarán votos a favor, votos en contra e votos en branco para esta votación e despois vamos a proceder a nomear a xente da mesa e tamén procedemos a unha votación sobre a mesa, vale? Estades preparados a xente que vai a recontar? Votos a favor do regulamento? Votos en contra do regulamento, por favor. Votos en branco.
Moi ben. E os resultados son 112 votos a favor do regulamento, unha abstención e ningún voto en contra. Queda aprobado logo o regulamento. Ben, vamos a proceder agora á elección da mesa que rexerá este plenario, que a proposta é que este composta por Iris Malvido, Paula Vázquez Verao, Vitoria Esteban, María Domínguez, Beatriz Gómez, Gonzalo Rodríguez, Sara Torreiro, Daniel Conde, Peque González, Adrián Acción, Francisco Cortés, Berta Blanco, Lucía Vizoso e Patricio de la Fuente. Desculpádeme, hai 4 persoas que non responderon, que o mellor están presentes aquí na Asamblea, que son Xermán Tubío, Santiago Lamelo, Xiana López e Noela Pedreira. Non están presentes? Vale, pois entonces funcionaríamos ca mesa que vos dicen antes. Votos a favor da mesa, por favor. Votos en contra? Faltaba. Votos en contra, por favor. Abstencións? Vale. 128 en contra e abstencións? 0. Moi ben. Vale, non hai problema porque o correximos aquí e xa está, non ten ningún cambio, non te preocupes. Moitas gracias. Ben, o resultado da elección da mesa é 128 votos a favor, 0 en contra e 0 abstencións. Ben, como agora a mesa provisional, que somos nós de CAE, e estamos tamén na mesa definitiva, que se acheguen tamén Dani Conde e María, e quedamos constituídos así vamos rotando entre os membros da mesa, vale? Ben, o seguinte que nos toca, segundo a orde do día que acabamos de aprobar, é o debate do documento das bases para o funcionamento dunha marea sectorial, que vai expoñer brevemente Vitoria. Bueno, o de brevemente intentarei, non? A ver. Bueno,
Vamos a ver, con respecto a esta ponencia, sabedes que quedou pendente do anterior plenario, xa estaban presentadas as emendas, non se abriu un novo prazo de emendas e estaban dictaminadas tamén, despois falarei delas. Primeiro vou a explicar un pouquiño en que consiste esta ponencia. Sabedes que En Marea é unha organización participativa que ten un funcionamento radicalmente democrático e todas queremos poder expresar a nosa opinión e que se teña en conta alá onde se toman as decisións, non? Que afectan aos colectivos dos que formamos parte. O funcionamento interno de En Marea ten que ser o exemplo do que queremos que sexa o goberno do noso país, da nosa localidade, que as decisións sexan participadas e cada quen poida aportar ao colectivo aquilo para o que está máis preparado. Hai temas que corresponden ao noso ámbito de traballo ou de formación nos que estamos máis capacitadas para construir unha opinión colectiva para un determinado posicionamento político e aqueles nos que temos máis criterio a hora de elaborar propostas ou argumentalas. Temos neses ámbitos máis coñecementos para colaborar tamén na formación especializada dos demais compañeiros da organización e sobre todo aqueles que teñen representación institucional do espazo político. Nos documentos de Vigo, as mareas de traballo sectorial estaban previstas no documento de organización interna aprobado na Asamblea Fundacional. A presente ponencia respeta e desenvolve o establecido en dito documento organizativo. Nel defínense as mareas sectoriais como a forma de participación directa das persoas inscritas arredor de áreas temáticas que poden ser amplas, coa posibilidade de xerar grupos específicos para temas concretos. Teñen un carácter aberto para que se poida incorporar calquera persona en calquera momento e entre as súas funcións está a de apoiar o labor dos grupos institucionais para elaborar iniciativas na argumentación e relato e para vertebrar as súas relacións co tecido social organizado. Tamén é función das mareas sectoriais recoller propostas do sector para debatelas e comunicalas ao plenario e, ademais, son o punto de conexión e unha referencia para as asociacións e colectivos do seu ámbito. Despois teñen autonomía para decidir que asuntos de interés social e político tratar dentro dos principios políticos de En Marea. O Consello, a Coordinadora e os grupos parlamentarios poden solicitar das mareas sectoriais a realización de debates e a formulación de propostas políticas en determinadas cuestións do seu ámbito. As propostas en temas concretos poden dar lugar á organización de charlas ou xornadas que melloren a formación e a información de todo o espazo político. Cando as propostas implican unha posición política novidosa e a instancia das mareas sectoriais, o Consello pode trasladar o tema ás mareas locais para que se organicen debates e as conclusións destes debates poden dar lugar a propostas de posicionamento que o Consello remitirá ao plenario para aprobación e incorporación aos postulados políticos de En Marea, como así se fixo no anterior plenario cos ventres de alugueiro. As mareas sectoriais desempeñan as súas funcións en estreito contacto cos órganos de dirección política de En Marea que teñen que facer de ponte como enlace cos grupos institucionais. Por último, a marea sectorial pode escoller un grupo dinamizador para coordinar o traballo, a logística e darlle impulso. Tamén a ponencia recolle como crear unha marea sectorial. No momento actual votaron a andar de forma provisional algunhas mareas sectoriais como a feminista ou a da sanidade en espera de aprobar neste plenario o seu regulamento. Só se precisa xente que veña traballando nun ámbito concreto, con interese nunha área determinada e con ganas de participar. Comunícase a coordinadora e esta envía unha convocatoria a todas as inscritas para realizar unha xuntanza constituinte. Despois será o plenario quen ratifique a posta en marcha de cada unha delas, previa rendición de contas do traballo desenvolvido ata ese momento. Ben, a esta ponencia presentáronse 3 emendas. A primeira delas, presentada polo Grupo de Apoio de En Marea na Mariña, que nos propón unha transacción que é aceptada. Vou ler o texto da transacción. Na páxina 1, liña 20, o texto proposto é engadir unha liña que di: os grupos institucionais, pola súa parte, escoitarán e informarán as mareas sectoriais nas materias da súa incumbencia. Non temos ningún inconveniente en aceptar esta proposta e eles están de acordo. Con respecto á segunda emenda,
presentada por Aarón Franco, Bruno González e Joshua Juárez. Consiste na sustitución das liñas 13 e 15 polo seguinte texto. As comisións de traballo sectorial terán como función a elaboración de propostas e iniciativas programáticas desenvolvidas de xeito participativo polos inscritos e inscritas en colaboración coa sociedade civil e o tecido social organizado de xeito que sexan guía e mandato para a acción política dos representantes institucionais de En Marea. Non sei se están presentes algunhas destas persoas para defender esta emenda. Non, pois, entón, entendo. Iniciamos o debate das emendas, se queres, Vitoria. Vamos, emenda por emenda, xa está. Vamos a ver, a emenda primeira é a que explicaba Vitoria, que é presentada por un grupo da Mariña, entonces hai unha proposta de transacción que está aceptada tanto polo Consello como polas persoas que presentaron a emenda. Alguén defende o texto orixinal? Pois procedemos a votar a proposta de transacción, entonces. Votos a favor? Votos en contra? Pasamos logo ao 122. Mira, en contra? En contra? Cero. En contra. Sí. Correcto. Ben, pois a proposta de transacción da emenda 1 apróbase con 122 votos a favor e 0 votos en contra. Vamos ca segunda emenda. É unha emenda presentada por Aarón Franco e un grupo de xente de Marín. A proposta era de rexeitar. Está alguén presente, ponente desa emenda, para defendela? Ou alguén a quere defender do plenario? Non? Decae, entón. Ben, a terceira emenda é unha emenda a totalidade presentada por Sara Outeiral e outras compañeiras. Non sei se alguén do plenario, porque coido que ela non está, se algunha das compañeiras que emendaron pode subir a defender a emenda ou algún compañeiro que este presente no plenario pois tamén pode defendela, pero se non decaería tamén. Non hai ninguén? Pois decae, entón. Ben, chegado a este punto, o debate das emendas deste documento rematou, toca votar a totalidade do documento resultante do debate, entonces, votos a favor do documento.
secretario vai levantar unha pequena acta e xa queda feito. Toma. Ah, guai. Rematamos, sí? Vale. Votos en contra do documento, por favor. Abstencións? Ben. O resultado da votación foi 127 votos a favor do documento, ningún en contra e 2 abstencións. Queda aprobado logo. Ben, chegado este momento, temos prevista a suspensión do plenario por a participar na movilización que os pensionistas e xubilados teñen convocada. Queda suspendido o plenario hasta unha na que retomaremos o debate e votación dos documentos de infraestructuras para un país e o debalo demográfico galego. Moitas grazas. Si parece que non quedou claro, a unha comezamos o debate deses dous documentos, vale?